Saludos e boas noites. Esas que ven son as imaxes acadadas polas nosas cámaras nun torneo, o do Nadal 2012 en Atios, Porriño, en Pontevedra Sur de Galicia. O torneo de Nadal na modalidade de pre-benxamíns. Abrían o torneo este xoves 6 de decembro 2012. Varios equipos pasaron por aquí: Areosa, Mos, Pontellas, Gondomar, Salceda, Porriño, Corpus, Tide, Valmiñor, Santa Mariña, Coruxo, Bouzas e o cadro local, Unión Deportivo Atios, que chegou a finalísima xunto que equipo vigués do Santa Mariña. Teñen as imaxes xa por aí en YouTube. Antes de chegarnos a Carballo, as instantáneas, aí estaba o ceo totalmente gris. A mañá aínda aguantou un poquinho, xa a partires do mediodía a chuvia fixo acto de presencia e non rematou até o final do torneo. Aí están algunhas das fotos deste torneo, maravilloso torneo, unha máis, unha edición máis, esta vez pasada por auga, na primeira xornada, xoves 6 de decembro. Darlle unha vez máis as grazas a Unión Deportivo Atios por deixarnos captar estas imaxes e tamén, como non, a enhoraboa por levar a cabo unha temporada máis este torneo. Aí estaban a pé de campo, para que nada faltara, para que todo fora ao 100%, todo ao milímetro. Es comenzaban a dereita e a esquerda ambos os partidos. E aí están algúns dos equipos. Este, precisamente, é o equipo vigués do Coruxo. Aquí xoga o fillo de Óscar Pereiro, ciclista, que gañou un Tour de Francia. E o mellor de todo, son do directo, os familiares e o fútbol. Pasen e disfrútenno. Aquí temos o cadro local. O organizador do torneo, Unión Deportivo Atios, de vermello, de cor verde, o Coruxo. O seu equipo maior está na segunda división B, está facendo unha gran tempada. Aí están os novos mimbres, algúns dos cales chegarán ao primeiro equipo, sin dúbida. Boa canteira, a do cadro vigués do Bao. E aí está un contragolpe do Unión Deportivo Atios neste partido. O gañador sería o cadro do Porriño, que chegaría, como decimos, a final e a perdería ante o Santa Mariña de Vigo. Vamos a ofrecerlle algúns dos momentos do torneo. Os equipos participantes. No outro lado xogaban o Tide e o Valmiñor, sin dúbida, o derbi tudense. Ao final sería o Valmiñor o que gañaría este partido. Non vamos dar o marcador para non enfadar a máis de un xoven. O importante é que nos deleitaron e de que maneira. Un tiro a porta por parte da Unión Deportivo Atios. As nosas cámaras cambiaban rapidamente para captar as imágenes da dereita. Aí xogaban os de Tui, Valmiñor e Tide. O Tide, o estilo ca camiseta do Sporting de Xixón, totalmente de branco. O equipo do Valmiñor. O fútbol non paraba. Ao principio eran 20 minutos de partido. Logo, nesta semifinal xa comenzaban 15 de cada mitade. E temos un gol do equipo vigués, o Coruxo. Pero finalmente o gañador deste partido sería o Unión Deportivo Atios. Pericia do xogador vigués. Aí temos a Manuel Areal en primeiro término, co paraugas, cubríndose da chuva que estaba xa acompañándonos nesta xornada. Un dos membros da directiva que estivo aquí a pé de campo traballando dabondo xunto coa directiva, outros na cantina, porque hoxe había moito que traballar. E sin dúbida o esforzo valeu a pena. Aunque non acompañou o tempo, si houve moito público.
Mentres un xogan, os demais preparándose, facendo exercicios de quecemento. Son os que van sair nun sintres. As nosas cámaras non perdían un só instante do que estaba acontecendo no Carballo. Aí está, chega o Porriño Industrial, os máis xóvenes. Mentras, sigue xogándose o Unión Deportivo Atios Coruxo. O fútbol continúa. O Coruxo quedaba eliminado, pasaba Unión Deportivo Atios. Eliminado Tide, pasaba Valmiñor. Enfrontábanse de seguido. Aquí temos o Porriño Industrial con Santa Mariña de Cabral. Este partido gañaría o cadro vigués. Noutra banda xogaba o Mos e o Areosa de Vigo. De cor azul o cadro do Porriño, vermello o equipo vigués. E aquí temos o Mos e o Areosa. De color amarelo o Mos. Azul marino e branco o cadro do Areosa. O equipo onde xogou o noso gran amigo, entre outros, Mosquera, xogador do Real Club de Celta, agora que tamén se adica ao mundo do vídeo. Aí temos un dos goles do Areosa vigués. Algúns dos cales os gravamos, outros non poidemos porque atendíamos a dúas bandas. Pero aí están as instantáneas e os mellores momentos deste torneo do Nadal en o Carballo, Atios Porriño. Unha das faltas que vai lanzar o Areosa. Todos atentos, dende as bancadas. E gol! Un dos tantos que gravaron as nosas cámaras. Ledicia nos máis jóvenes vigueses. Toda a xente con paraugas. Chovía e de que maneira. Xa ven vostedes o terreo de céspede artificial que ben parecía de terra. Aí temos un contragolpe do Santa Mariña de Vigo. Neste caso sin consecuencias. Solventado polos xogadores do Porriño Industrial. Aquí xogaban os cativos. O Rombal esta tarde xogaba o maior, o Porriño co Caldas. Aí está, un contragolpe do Mos. Neste caso, sin consecuencias. En a bancada, por suposto, moito público, familiares e aficionados. Aí estaban os charcos xa. E aquí temos a bancada completa de público. Gardándose da choiva. Aí están dos xóvenes do Cabral, de Santa Mariña, cosa bandeira azul e vermella, que ondearía nun dos goles que vai marcar o seu equipo vigués e que nos captamos. Aí temos unha foto dun dos xogadores do Areosa de Vigo. As nosas cámaras rapidamente captaban en cámara lenta estas xogadas fermosísimas a instantánea. Aí estaba, xa achegándose a noite. Ainda eran as 5 da tarde, pero como non había sol, o ceo encapotado e os xóvenes tras o balón. É unha das xogadas do cadro vigués do Santa Mariña que vai rematar en gol, abrindo as mans como os grandes xogadores, emulando os da primeira división, os profesionais. Aí temos a instantánea, o autor do gol, os tres xóvenes. Sin dúbida, a acción máis ruidosa foi a do Cabral, a de Santa Mariña. E aí temos a xoven co bandeira, como dixemos antes, ondeando. Iban a ser os gañadores do torneo. Enhoraboa. E así, con estas imaxes poñemos punto e final. Enhoraboa ao Santa Mariña de Cabral, que gañou a final ante o cadro local da Unión Deportivo Atios.
Saludos de Lel Fernández, Gali Fútbol, Antena Louro 25, que se ofreceu a primeira xornada, mañá máis. Mañá, os benxamíns, e pasado, os alevíns.